Alcalde, bos días, benvido. Bos días. Hoxe viñemos a facer radio o seu concello novamente ata o Milladoiro, onde está, falamos de Arcea, desa asociación que tamén mañá terá protagonismo xunto con Ronald no seu día en Bertamiráns. Inclusión, concello que dá oportunidades, diverso, variado. Todo o mundo ten unha oportunidade, ademais somos un concello donde non só veñen de fora de España, sino que ademais a maioría dos sanmesáns e das sanmesáns que hai agora somos doutros concellos fora de ano. Esta semana salía un estudio que se fixo en Galicia e o 30% da población de Ames é de Ames. Son o resto, o 70% somos o 30% é de Ames. Somos doutros concellos, con cal aí se ve tamén a interculturalidade que hai, unha variedade que hai de poboación de outro lado. Bueno, hoxe estamos aquí para dar o pistoletazo de saída ás festas de Ames. Son 10 días, facémolo con rock, con Millarrock, unha cita xa que ten calendario propio, pero que se mistura coas festas. Sí, o Millarrock forma parte das festas de Ames desde que moito tempo. É certo que houve aí unha tempada, un ano que se intentou cambiar a data, se levou ao mes de xuño, pero, bueno, eu, cando cheguei, preferi mantela na mesma data de sempre, porque ademais forma parte xa da tradición e a parte encaixa moi ben, non? Poder empezar as festas en Milladoiro con ela e dándolle esa puntiño distinto tamén para que aos máis novos, os máis pequenos, podan xa entrar en contacto coa música do rock, os instrumentos, que é algo que a mí particularmente me gusta moito. Vostede, falábamos antes con unha das técnicas de cultura, vostede é alcalde, pero leva a área de cultura. Polo tanto, tamén traballa dun xeito non só a coordinar coa labor do alcalde, senón a xestar xunto con a cidadanía, asociacións, estas festas. Que é o que se pretende coas festas de Ames? Pois que se son as festas onde podamos divertirnos e pasalo ben todo o mundo. Nós non queremos facer festas para un sector da poboación ou as festas que nos gustan, que me gustan a mí só o meu partido, non? Nós queremos facer unhas festas onde toda a poboación, non só de Ames, sino da contorna, poda vir aquí e pasalo ben. E unhas festas para todas as cidades, ademais. Nós temos actividades, como decía, coa actividade de merenda co rock hoxe no Millarrock, pero temos actividades infantiles, temos actividades para a mocidade, a parte das orquestas, pois con este novo festival que puxemos en marchas, que é o Festival Diverxente, donde lle damos a ocasión a esa xente nova, a esos novos creadores, de poder disfrutar eles mesmos tamén dun escenario con iluminación, con bosón, e poder presentar a súa música, ou para os máis maiores que podan bailar cas orquestas, pois como a Orquesta Compostela, que é unha das clásicas, ou outras actividades que temos. Queremos facer unhas festas para todos, pero sin esquecernos tamén doutros cantantes, artistas, non? Xa máis recoñecidos, pois como Mondra, que ademais fai pouco que sacou un disco, Luis Fercán, que ademais é veciño da noso concello. Bueno, de nacemento, pero vive aquí, é certo. Os pais son de Eso é verdad. E Munorios do, moita variedade, non? Iso que pretendemos que todo o mundo poda sair e disfrutar das festas de Ames. Claro, isto penso que debería ser unha máxima, non facer unhas festas unidireccionais, onde o alcalde faga das festas a súa festa, non? Isto é compartir, que o vimos ou que se ve noutros puntos, como a nivel personal, sempre o digo, o vimos nas festas do Apóstolo. As festas non teñen que ser como que vivimos, penso eu, na capital galega, senón a inclusión non só dos pregóns, senón tamén dunha programación cunhas orquestas que todas merecen pisar escenarios, pero aquí van estar as mellores orquestas de Galicia, actividades para dar oportunidades a aqueles que non a tiveron cun escenario profesional, actividades para todos os públicos tamén, onde os cativos teñan presenza, e sen ideoloxía. Son unhas festas sen ideoloxía. Se as podo catalogar así. Pero esa é a máxima que temos, o que eu teño como alcalde. Eu non quero facer ideoloxía, que, quero dicir, no sentido que nós ao final gobernamos para todos. Eu sou un alcalde de todos, dos que me votaron, pero tamén dos que non me votaron, dos que votan ao PP nunhas eleccións xerais, ou dos que votan ao BNG nunhas eleccións autonómicas. Ao final nós gobernamos para todos, non? E non podemos ter ideoloxía así a hora de facer políticas concretas,
pero non a hora de xerar actividades. Na área de cultura, desde que acollín fai 2 anos a colaboración de María, que máis sempre me gusta dicir que é unha excelente traballadora e unha gran técnica municipal de cultura que controla moitísimo. Nós facemos unha actividade cultural moi variada, desde música clásica, Oames Jazz, artes escénicas, onde incorporamos a danza que ata fai uns anos non había, a maxia, bueno, cine, versión subtitulada, que películas antigas, bueno, porque a cultura o que ten que é tan amplia que ao final acabas chegando a alguna poboación e non distos concellos e das administracións non podemos pensar exclusivamente na cultura de masas. Nós non podemos pensar en facer o segundo camiño, non é para nós, para o concello. Nós temos que facer unhas festas donde os rapaces máis xóvenes, como decía antes, pois teñan a oportunidade de tocar, aínda que haxa 20 personas, pero polo menos darlle esa oportunidade de algún día, se chegan a ser profesionais e vivir disso, que poden dicir tamén, eu empecé en Ames, no Festival Emerxente ou noutra actividade. Aquí ten que ir o conxunto da cidadanía tirando ao mesmo lado da corda. O Concello, asociacións, a verdade é que o XEA, que tivemos aquí a un dos seus vogais, isto é un traballo conxunto, máis alá de que a directriza poda ter as comisións e o Concello, non? Así, nunha primeira observación, pero hai moita xente involucrada en que isto saia adiante. Sí, claro, aquí están, bueno, sobre todo, isto empezou, ademais, eu sempre conto, empezou fai uns anos, cando había festas de Milladoiro, 3 días, festas de Bertamiráns, 3 días, e nós decidimos facer eses días intermedios para facer unha especie de semana grande das festas de Ames, ou de Ames en festas, non? Pero aí hai moita xente involucrada, están as comisións que empezaron, está a hostelería, que moitas forman parte da comisión, pero outros non están, pero tamén participan, está o comercio, están veciños a título particular, hai moita xente, porque ao final, é o que falamos, as festas teñen que ser para todo o mundo, seguramente xente que está na comisión, pois non lle gusta a Panorama, pero hai un sector moi importante da poboación que sí lle gusta a Panorama. Poñer un exemplo, sí, calquera orquestra, ou calquera actividade que temos. E iso, non, que podamos traballar todos conjuntamente, se hacer porque isto foi derivando, tamén porque eles así o quixeron e así o acordamos, a que cada vez o Concello ten máis peso na programación das festas e tamén no orzamento das festas, pero sempre contando co traballo que fan as propias comisións. A Comisión de Festas de Bertamiráns organiza o Ameneiral Fest ou esta feira que fan ali urbano o sábado, e organizan eles, que a nosa colaboración, pero organizan eles, non? E aquí tamén se fan actividades que organizan directamente a Comisión de Festas. Que orzamento ten as festas así en 2025? Sinceramente non te podo decir, porque, bueno, hai moitas variables onde eles tamén están aportando. Aquí aportamos todos, ao final, o Concello e as comisións. Podense dicir que de orquestas andamos en torno a 100.000 euros, solo de orquestras. Solo de orquestras, nos destes 10 días de celebracións. A seguridade tamén é moi importante, é un concello que ten a súa poboación, que ten o seu día a día, isto é engadirlle moitísima máis poboación, non só para aparcar, sino para vivir e que todo corresponda. A seguridade é primordial, que non suceda nada. Sí, bueno, nas festas, ademais, temos un plan de seguridade específico para eses días de festa, non? Empezamos xa tendo un plan de seguridade para as atraccións. Este ano, claro, que pasou ano pasado, temos unha empresa que está supervisando, empezou onte no Milladoiro, supervisando todas as atraccións. Todas e cada unha. Todas, e o fará despois en Bertamiráns, e aquelas que non cumplan non van a poder traballar. Pero a maiores deso, bueno, nos fixamos xa fai casi 2 semanas e fixamos unha reunión para planificar a seguridade, onde está a Policía Local, onde está a Protección Civil, onde está a empresa que nos axuda a organizar as festas, onde estaban as comisións, para planificar todo eso, ¿no? Sobre todo, pues, Protección Civil, a Policía Local vai a estar todos os días con operativo especial, sobre todo nos días que máis xente se prevé, París de Noia, Olympus, Panorama, Cinema, pero despois Protección Civil tamén vai a estar presente nas festas, pero vai a facer un operativo especial donde vai a poner unha especie de hospital móvil donde atenden, xa estuveron o ano pasado na Panorama, donde atenden se hai alguna incidencia, conxuntamente coas ambulancias que contratamos. Temos ambulancias contratados pois, para o día de hoxe, para outros días tamén os que dicía que hai máis asistencia, e para nós é primordial, claro, que non
queremos que sexan días festivos de alegría, de alegría, que van a ser así, estes 10 días, sempre pero pode pasar algo, eso nunca é algo que nunca podes evitar, pero bueno, nos intentamos ter todo bastante controlado. Pois as festas de Ames que arrancan durante 10 días de con moitísima troula, as mellores orquestas de Galicia, actividades para todos os públicos, actividades que veñen a encher de ledicia non só os veciños e veciñas de Ames, senón tamén das comarcas da propia capital galega. Alcalde, como vai a piscina do Milladoiro? Estaba aberta? Xa está aberta, non? Sí. Houbo que facer unha reforma e demais do vaso, foi? Sí, bueno, son destas obras que onte estuve visitando e, bueno, falaba con algúns dos usuarios e usuarias que viñan a preguntar. Bueno, son destas obras que salen gafadas e que, bueno, levamos 3 anos con problemas. Fixamos un investimento importante aí fai 3 anos, xa houve problemas ese ano, ao ano seguinte se intentaron solucionar a través da propia garantía xa da obra, se lle cambiou todo o liner, se fixo todo, xa empezou a coller bolsas de auga, que se vía que había filtracións, se lle dixo a empresa que a revisar este ano ben antes de abrila, deron o ok que estaba todo ben e fixo unha bolsa de aire grande e se volveu a cerrar toda. A intención é que nos aguante agora, co que se fixo que aguante o período estival, vale. E despois facer unha reforma en condicións do que é do vaso, non? Porque todo o mundo non di que a piscina é boa, é grande, que nunca se enche, que está ben. E, bueno, despois tamén planificar unha modificación o que é en todo o espacio unha vez que pase o verán e demais. Sigue ese reforzo de buses dende o Milladoiro a Tapia ou agora coa piscina? Sí. Seguimos tendo buses, sí. Vale. Uns mércoles e venres salen buses, estes días ademais, bueno, sale o bus que temos, nós temos un bus que fai o transporte adaptado, que lle chamamos, que fai o servicio para mover as persoas que teñen pouca mobilidade, e na hora que nos quedan aí, que non ten ningún servicio, cando fai de Milladoiro a Praia de Tapia, e, bueno, estes días facendo 2 e hasta 3 viaxes seguidos, porque, bueno, 40 ou 50 personas estamos falando. Bueno, pois quedan 30 segundos, alcalde, para rematar este programa especial. Agradecerlle que nos visitara outro día no noso cóctel de despedida de tempada. Que lle tocou unha camiseta a Sociedade Deportiva Compostela a Blas García. Graciñas, espero que pasara ben nesa cita. A camiseta non me vale. Non. Era ese? Darei yo ao meu fillo. Bueno, para darlle utilidade. Alcalde, que sexa vostede xa para pechar este programa especial, o que seguramente que hai moita xente ao outro lado, nas redes sociais, na radio, escoitando, que son veciños e veciñas de Ames, na nosa área, que se van a chegar ata aquí, que lles diga o que queira para animalos a vir, alcalde. Eu, antes de nada, agradecervos a vos o traballo que facedes, non por estaros aquí, sino o traballo que facedes durante toda a tempada, estar informados desde o local e aproveitar eso para invitar non só os veciños de Ames, que tamén, sino a todas as veciñas e veciños da contorna do noso concello que veñan a disfrutar das nosas festas. Parece ser que o tempo ademais nos vai a acompañar, polo menos estes primeiros días, invitalos, porque ademais eu creo que é un momento que temos para desconectar, para pasalo ben, para bailar, para tomar un refresco ou algo máis, se quere, para picar algo e que aproveiten tamén para coñecer o noso vicio. Pois con ese convite que fai o propio alcalde, chegamos a un tempo para desconectar, para que continúe a nosa programación. Graciñas, alcalde, boas festas. E nos despedímonos, Sara Garea, Ángela Mosquera e Álvaro Veiga, rematamos este programa especial e facémolo despedíndonos. Estaremos pendentes nas redes sociais, na web da actualidade do día a día, pero sí que facemos un alto no camiño a nosa programación local.